todos e a todas a ese extenso e gran número de persoas que conformades e constituídes a familia, como decía, o deporte de Salceda. Síntome moi contento, moi feliz, porque o que se está aquí premiando, de alguma maneira, é o traballo que se fixo durante moitos anos no Colexio Altamira por toda unha comunidade educativa, polos pais, polas nais, pola AMPA, polos mestres, polas mestras e, sobre todo, por unhas xeneracións maravillosas de alumnos e alumnas. Moitos deles están por aquí hoxe. Para mí es un orgullo llevar el nombre de Salceda de Caselas por todo el mundo y siempre lo he dicho, me siento orgulloso de pertenecer a este pueblo y nada, espero que estéis pasando una gran noche y desde Barcelona os mando un saludo y un abrazo muy fuerte. E me emociona porque hoxe estar aquí co deporte, como sempre, parece que só está a outra parte. Realmente o deporte é moi importante e hoxe vou falar do deporte máis especial que aquí en Salceda, para min, que foi o ciclismo. E o deporte está moi ben, o dos premios e o de acadar cosas importantes, pero o deporte é importante para todos, porque o deporte tamén son os pais e as nais que se levantan para levar os rapaces aos partidos, os adestradores que o fan por paixón.